Imos que a información deportiva. O Unión buscará a final da promoción no campo do Córgomo. Os de Asados parten cunha lixeira vantaxe que queren manter para manter viva a loita polo ascenso a preferente. O fútbol da comarca mirará esta fin de semana cara a Córgomo, onde Unión se xogará a súa presenza na final da promoción a preferente. Mañá será o día no que os rianxeiros buscarán a súa clasificación e o farán a máis de 220 km da casa. Os de Asados afrontan o encontro de volta das semifinais cunha lixeira vantaxe conseguida o pasado domingo no Municipal de Vilas. Iván Ramano tuvo no minuto 80 o gol que lle deu a vitoria pola mínima aos vermellos, ante un rival pechado atrás e que buscaba unha contra que non chegou para facer danos locais. Vista a posta en escena do Córgomo Vilamartín no primeiro duelo, o Unión afronta o partido de mañá sábado con prudencia, xa que sabe que se medirá a un rival correoso e está preparado para sufrir e loitar os 90 minutos. Os vermellos partirán cunha premisa clara e a procura de ampliar a súa vantaxe sen arriscar a súa portería. Ás 10 da mañá partirá de Rianxo a primeira comitiva de seguidores e ás 2 da tarde a segunda. Ás 6 estarán todos no Bañadoiro para animar a Unión. Os de Asados xoganse mañá a súa presenza na final da promoción de ascenso ante o Córgomo Vilamartín e queren que prevaleza a vantaxe conseguida no encontro de ida. Unión e Córgomo mídense mañá sábado ás 6 da tarde no Bañadoiro.